Sereas o da Ludita é unha peza que é un encargo do Festival Resis para a súa edición deste ano dedicada a Luigi Nono, que estivemos realizando durante un proceso bastante longo e que digamos que o seu colofón foi estes días de residencia na Cidade de Cultura, onde podemos darlle forma a forma final. É unha peza que compuxen basada en textos de Albaziz, da poeta Albaziz, que escribiu especificamente para a obra, e que está inspirada nos movementos, nun movimento ludita, nun levantamento ludita que aconteceu neste mesmo espazo no ano 1857 na fábrica de tabacos, onde un grupo moi amplo de mulleres, das traballadoras de aquí, colleron as máquinas recén chegadas e as lanzaron ao mar. Entón a obra intenta un pouco partir desta idea da relación conflictiva que casi sempre temos entre o traballo e a implicación tecnolóxica de novos medios no traballo, que é un debate que está constantemente na nosa evolución, está presente e se repite constantemente. Entón esta obra pois un pouco reflexiona a partir dos textos de Alba sobre esta idea. A obra é unha composición para un ensemble de música contemporánea que vai interpretar o Arsis Ensemble, unha relatora que é Babi Eites e unha soprano que é Adriana Aranda. E ademais da parte, digamos, dos instrumentos, do ensemble, hai unha serie de dispositivos, que son unha serie de sereas, que nunha parte da obra toman o relevo da voz da nosa serea, que é a Adriana, esas voces se transforman en sereas mecánicas, que fan alusión á serea que marcaba as entradas e saídas na fábrica de tabacos e que ademais era un icono que aínda permanece na memoria de moita xente aquí na Coruña.